a tomar Fíxense neste par de actores, porque é moi probable que a vindera semana tropecedes con eles polas rúas da cidade. O motivo, a 38ª Semana Internacional de Cine de Autor. Con esta representación diante da fachada da Deputación, membros de Achadigo Teatro abriron a presentación desta tradicional cita co sétimo arte que desenvolverá o Grupo Fomiñá do 19 ao 24 de setembro na capital lucense. Recibironse películas de 55 países de todo o mundo. E delas, finalmente, máis de 100 películas. Case todas as estrellas en Lugo serán as que se exibirán nesta nova edición que promociona este spot realizado por esta casa a TIC, que ven colaborando desde hai anos nesta iniciativa. O noso agradecemento especial neste sentido á Fundación TIC, que en todo momento puxo a súa disposición tanto técnico, técnicos como material para poder levar a cabo este traballo. A ti que laurou tamén trailers e vídeos para cada unha das oito seccións diferentes coas que contará cita. Entre elas haberá un ciclo dedicado ás persoas con discapacidade en homenaxe o 50 aniversario da Psnais. A proxección de todas eh, estas películas, destes filmes, é sumamente importante no ámbito da cultura da cidade de Lugo, pero tamén de toda a provincia, porque sen dúbida é unha oportunidade única e singular de acceder a este tipo de, de cine. Presencia lucense tamén no cartel da cita cun pensativo Buster Keaton coa muralla de fondo. É obra da artista lucense Luz da Riba e constitúe unha amenaxe a este clásico do cine no ano que cumpre medio século do seu pasamento. Estamos eh, escollendo eh, autores lucenses para que se vinculen coa celebración da Semana de Cine e este ano Luz da Riba coidamos que ten feito un cartel puntualmente interesante porque se celebra o aniversario da morte de Buster Keaton, pero, sobre todo, porque é un valor sempre permanente na filmografía mundial. As proxeccións das películas, ademais desta sala de atos provincial, terá de ubicación o Gustavo Freire o Mil, a Biblioteca Provincial e o Vicerreitorado. Toda a información e o programa da semana está xa disponible na web de Fonmiñá.